e hai que vivir con sentido e con amor, con amor. Porque a fórmula da saudade é tamén a fórmula do amor. Do amor por todo o que nos rodea, encarnado o máis das veces nos vínculos coas persoas, porque elas, ao sentir amor, permítennos que o noso amor sexa eterno, que o noso amor tamén teña ese sentido. Porque cando Marx di, por exemplo, é que teño moitas lecturas e moitas ideas, que se o teu amor non produce amor na outra persoa, ese amor é unha desgracia. Eu esta idea de Marx tamén a conectei moito co rodearte de persoas que ante o teu amor tamén sinten amor. E non é o amor cara a ti, nen ten que ver con que teñan que estar aí todos os días pendentes de ti, nin que o vínculo perviva sempre, senón que o cadrar na vida sexa realmente tamén teña un sentido. E cando non o ten, a persoa deriva, aplicamos a regra de Barrow. E aí temos unha coviña de jarjamala, integramos e nós, no noso trisquel, que bonito, que saudoso, que impresionante podemos ser como seres humanos.